O xuíz amplía a 2 días a declaración de Zapatero. Será finalmente o 17 e o 18 de xuño cando acuda á Audiencia Nacional. Zapatero pide máis tempo para estudar as 4.000 páxinas do sumario. Fróntase a unha investigación xudicial que vai máis aló do rescate de Plus Ultra. Inclúe tamén referencias á compra de ouro e petróleo. A policía quiso registrar a súa casa, pero o xuíz non o autorizou. Si permitiu a entrada na súa oficina e ali estaba a caixa forte onde gardaba máis dun cento de pezas como estas. A UDEF estudou os movementos das contas de Zapatero entre 2020 e 2025, 174 transferencias que suman 2,6 millóns de euros. Parte deses pagos realizaba Julio Martínez, compartía con el negocios e mesmo xestións en Venezuela. Na súa casa había unha libreta con anotacións manuscritas de presos políticos ou referencias ao CNI e a repatriación de Edmundo González a España. Tiña 286.000 euros agochados en bolsas de golf, radiadores e mesmo nunha caixa de vasos. Nas últimas horas o xuíz emitiu unha orde internacional para deter a Rodolfo Reyes, principal accionista de Plus Ultra.